Ben, bo día a todos e a todas. Ademais de expresar a solidaridade do Grupo de Alternativa Galega de Esquerda coa víctima da violencia machista acontecida en Vigo recentemente, non podemos deixar de recordar en un día como é hoxe, un 14 de abril, que un 14 de abril, tamén martes de 1931, se conmemoraba a República nun intento de aportar e de incorporar transparencia, regeneración democrática e liberdade ao noso país, algo estreitamente vinculado e vencellado co Consello de Contas, que nos seus informes de fiscalización dentro do Plan de Traballo de 2013-2014 constatan unha realidade tremendamente dura para Galicia, sometida a un auténtico desastre contable por parte do goberno galego. O máis concretamente, no informe de fiscalización sobre a débeda pública de Galicia, se constata e se evidencia a realidade de que estamos camiñando cara a un vertixinoso precipicio que, ademais, no caso da débeda pública de Galicia, non está a proporcionar, dende logo, mellores condicións de vida aos cidadáns de Galicia. Dito informe, o informe específico sobre a débeda, recolle que entre o ano 2009 e 2013 a débeda pública de Galicia incrementouse en 5.177 millóns de euros, alcanzando nese ano 2013 os 9.131 millóns de euros. Estamos diante dun incremento do 130% da débeda, a razón dun 27% medio anual. Estamos diante, pois, do maior incremento da débeda da serie histórica de Galicia. E deste xeito, a débeda de Galicia pasa de ser o 6,8% do PIB ao 16,5% do PIB no ano 2013. Este é o goberno da eficacia, da eficiencia no gasto. A débeda por habitante duplicouse tan só en 5 anos, pasando de 1.712 euros por galego e por galega aos 3.301 euros de débeda por cada habitante galego. Pero é máis. O Consello de Contas establece, ademais, que o calendario de vencementos das necesidades de financiamento de Galicia incrementará a débeda en 1.563 millóns de euros no exercicio 2015 e en 815 millóns de euros para o exercicio 2016. Estamos, pois, diante dun goberno absolutamente ineficaz, ineficiente e opaco na súa política de gastos. E é máis. Na páxina 42 deste informe se advirte o Consello de Contas sobre a insostenibilidade da débeda autonómica. Isto non é unha cuestión baladí. Polo tanto, o nivel de endebedamento da Comunidade Autónoma de Galicia en relación ao PIB está, ademais, por riba da media das comunidades autónomas de Galicia. Esa é a realidade e ese é o motivo polo que as emendas que presenta a Alternativa Galega de Esquerdas o único que pretenden é remediar este desastre contable e este desastre financiero. Na nosa primeira proposta, o que pedíamos era, evidentemente, que se evitaran as desviacións de crédito dirixidas ao programa de imprevistos e gastos non previstos, non? Concretamente ao apartado 621.b, que se incrementou notablemente a costa dos programas de educación, precisamente programa 421 e 422, do cual se detraeron recursos para este fin. Proponíamos tamén que se evite a desviación de crédito a costa dos servicios fundamentais, como son os servicios sociais de axuda a dependentes, programa 312, que sufriu unha desviación de gasto de máis de 5,5 millóns de euros. Na nosa proposta número 3, o que exixíamos era, evidentemente, que se contemplaran, que se executaran os gastos consignados como gastos de capital, como investimentos reais, e non, como adoita facer o goberno galego, contemplar como investimentos reais, mesmo xuros financieros, facendo, desde logo, unha falsa contabilidade que non reflexa a situación real da economía galega. Fixemos unha serie de propostas dirixidas, ademais, a que se asustaran a medida da posibilidade, eso que tanto presume o goberno galego de ter unha disciplina financiera, pero que ten un grado de execución tremendamente impreciso, tal e como determina o Consello de Contas, e dende a nosa punta de vista
certa, é obrigatorio que o Goberno galego se axuste cando menos os seus propios orzamentos, os orzamentos de gastos contemplados. En definitiva, fixemos unha serie de propostas de resolución para que se garantizara eso que decíamos ao principio, a transparencia contable e a eficiencia do gasto. Pero non foi así, non se aceptaron por parte do Goberno galego a Gasque 2, nos, pola nosa parte, dende logo imos a votar en contra deste dictamen, porque nos parece que non beneficia que se melloren a situación e as condicións de vida dos galegos e das galegas. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias.